Décadas. Boa tarde. Agora si estamos aí ao vivo. Retomamos a serie de entrevistas da Lingua en Décadas, un traballo para aproveitar este 40 aniversario da oficialización do galego a nivel institucional para facer análise, para facer avaliación de como foi todo este proceso. Comezamos na década de 70, falamos tamén na de 80, nos anos 90, na década de 70 con Martiño Montero Santalla, nos 80 falamos con Xosé Luis Rodríguez, e na década de 90 con Bernardo Penabade, e nos anos 2000 con Carlos Callón. Hoxe estamos con María Vilaverde para falar da década dos anos 10, xa deste século 21. Boa tarde, María, que tal? Boa tarde, ben, moi ben. Coa comida aínda a medio engolir. Cambiamos o horario, as anteriores foran máis á tardiña, mas agora puxémonos de sobremesa. Ben. Lembramos que pode haber persoas que estean a seguir agora ao vivo que interveñan e fagan algún comentario ou algunha pregunta durante a conversa, senón, pois tamén van quedar pendurados para quen poida escoitalos máis tarde. Presentamos a nosa convidada, a primeira muller que entrevistamos nesta serie. María Vilaverde é filóloga portuguesa, profesora de portugués na Escola de Idiomas de Lugo, mas xa leva vindo traballando como docente desde 2007, estivo tamén nas escolas de idiomas da Coruña e máis de Ferrol. O seu activismo lingüístico comezou ben nova, non? María, aos 18 anos na Asamblea Reintegracionista Bonaval, tamén fundadora do Movemento de Defensa da Lingua, do MDL, participou tamén no sindicalismo estudantil durante os seus anos da universidade e hoxe é socia do Centro Social Madia Leva, en Lugo. Tamén, que tamén é estratégico e por iso che queríamos traer a ti hoxe para esta entrevista, pois constituíu, foi fundadora da Asociación de Profesoras e Profesores de Lingua Portuguesa da Galiza, a DPX, fixo parte da directiva, tivo que deixar ese traballo por encargarse da maternidade das súas crianzas, retomou, non? Neste momento volve a estar con responsabilidades, non? Coordinando a Comisión de Traballo de Escolas de Idiomas e fai parte tamén do proxecto educativo Semente, non? Sendo fundadora tamén da Semente de Lugo. Mais ou menos, non, María? Nada menos. Vamos, moito, moito. Como se pode fazer tanto en tan pouco tempo, non? Esa é a pregunta. A verdade é que sí, e tamén está guai cando xa se ve que hai percursos militancias que se manteñen. Ademais, un perfil relativamente innovador cos anteriores, non? Que ao mellor pois eran un pouco máis académicos ou, bueno, distintos, non? Aquí estaría ben tamén ver hasta que punto pois o perfil da persoa que fala da mesma década en sí, non? Como que sexa descritivo do tipo de movimento ou das condicións nas que está o activismo. 2010, realmente parece que estamos aínda aquí, non? Como non é a última década porque estamos no 21, mas estamos falando prácticamente da actualidade. Como chegamos a 2010, non? Como podemos recoller así de cal é o contexto no que comeza esta década que analizamos contigo hoxe? Antes de nada, dicer que falar da década de 10 foi-me sentir máis nova, porque polo que dicías tú agora, non? Non ter que ir tanto atrás significa que aínda son nova e aínda estou en activo, non? É unha cousa moi boa. Pois chegamos aquí nun contexto, eu creo que é necesario tamén falar un pouco do contexto previo, non? Ao comezo da década. Eu creo que podemos falar da marca inicial que viña xa de moitos anos atrás da etapa fraguista, non? En relación á lingua, con unha negación constante do conflito lingüístico e con un discurso tamén do bilingüismo armónico, non? Como estrategia, que tamén fala Carlos Callón, non? Cando ele falou da década anterior, como estrategia para calmar un pouquiño cualquier tipo de protesto, non? A nivel social e lingüístico. Depois diso, temos como unha nova etapa, ábrese unha nova etapa que é o bipartito, non? Formado polo PSOE e polo BNG. E aí acontecen, do meu punto de vista, dúas cousas importantes e significativas. En primeiro lugar, o Plano Xeral de Normalización Lingüística de 2004,
que pola primeira vez pon encima da mesa máis de 400 medidas para levar a diferentes ámbitos sociais o que é a Lei de Normalización Lingüística inicial, non? E na que participan, ademais, moitos axentes, e despois está o decreto de 2007, non? Que é o que regula o uso e a promoción do galego no ensino. E o que vai provocar aí unha grande explosión e un grande rumo, unha mudanza de rumo do PP, do Partido Popular, e que depois se vai ver inmediatamente a chegada de Feijóo á presidencia da Xunta, non? Estamos Poderíamos... a falar de, por exemplo, o momento de Galicia bilingüe e toda esta hostilidade así manifesta, verdade? Claro, claro, é que o Feijóo chega á presidencia e o primeiro que fai é demarcar, o sea, desvincularse completamente do decreto de 2007, cando el estaba non como presidente, mas estaba no goberno anterior, non? Con cargo participando dese plano xeral de normalización lingüística, que é importante dicer que foi aprobado por unanimidade, e de repente desvincúlase completamente diso, e non só se desvincula, senón que aquele conflito lingüístico que non lle interesaba facer público até ese momento, transforman dándolle a volta, non? E en vez de falar de bilingüismo armónico, falase de imposición do galego, non? A partir do decreto do bipartido en 2007. E aí, para min, hai unha mudanza importante que depois debemos saber responder, non? E creo que o movimento reintegracionista soubo responder moi ben e, de facto, para min a década de 2010 é un exemplo de saber facer no sentido normalizador, non? Sí, outra das dúas datas que podíamos recuperar así como inicio eran, por exemplo, que xusto no 2008, non? Despois dese decreto de plurilingüismo é cando se constitúe a Asociación de Profesoras e Profesores de Portugués da Galiza, da que faz parte na fundación, tamén a Academia Galega da Lingua Portuguesa dentro do propio reintegracionismo, non? Como un paso. Mas a primeira data da década que tiña así como destacada era no 2011, coa constitución das escolas, da primeira escola semente, non? Porque creo que esta sí que pode ser, non sei, tú que participaches e que participas e que ademais és fundadora da Semente Lugo, que lizóns tiras deste proxecto educativo e lingüístico? Moitas. Non sei, eu creo que primeiro, por que nace a semente, non? E precisamente nace porque en 2010, cando comeza a década, é aprobado o decreto do plurilingüismo de Feijóo e pensando en todo o que significa e o que agora xa podemos analizar, non? 10 anos despois do que significou a nivel normalizador ou mellor dito aínda desgaleguizador, surxe só un ano depois a semente, non? Estamos falando do decreto de 2010 e en 2011 surxe a primeira semente en Compostela. E surxe para suplir unha necesidade que o ensino público estatal non cubría, non? Que era poder escolarizar as crianzas completamente en galego, e non só iso, con un modelo de inmersión lingüística, e non só iso, sino sermos capaces de que esas crianzas pudesen ter unha vida ao 100% en galego, non? Claro. E a primeira lizón, polo que me preguntabas que tirei, é que se conseguiu. Super positiva, para min, un dos momentos da década máis importantes é a creación da semente como modelo educativo, co modelo de inmersión lingüística, mas tamén a un nivel moito máis amplo, porque foi capaz de ultrapasar o ámbito educativo, non? E tamén é importante dicer que é no ámbito educativo onde o reintegracionismo por primeira vez entra, non? A través do proxecto da semente.
Eu non sei, se tivese que destacar así dúas lizóns importantes da semente, podería falar, en primeiro lugar, porque muda as cousas no sentido de que cría tamén un modelo participativo. Muda completamente, non? A maneira en que estábamos a nivel xeral, non? No movimento normalizador, queixándonos o tempo todo, ás veces inclusive con resignación, non? A dar o paso de facer algo para resolver un algo, non? Ese modo, ese modelo de participación colectiva que parte ademais da base militante do reintegracionismo a través dos centros sociais que surxiron xusto na década anterior, mas que, do meu punto de vista, fixeron un papel no proceso normalizador fundamental. Eu sería capaz de afirmar hoxe que sen os centros sociais criados como estaban, sería imposible ter levado a cabo un proxecto como a Semente. De facto, non é por acaso que en Compostela surxiu da xentalla do Pichel, non? Do grupo da xentalla do Pichel, que foi o grupo promotor. E en Lugo aconteceu algunha cousa parecida, porque antes de criarmos a Semente, o que fixemos para, digamos, aumentar a base social e ver que necesidades había e con que apoios contábamos, foi criar un grupo de crianza en galego, que nos xuntábamos un día a semana no Madialeva máis e pais con crianzas, que partillábamos intereses e que aquel espazo de sociabilización era en galego. E foi a partir dese grupo que surxiu a Semente, non? Entón, eu destacaría esa parte, non? A base militante reintegracionista como nutriente da semente e despois tamén o modelo de autoxestón e de creatividade que ten o movimento reintegracionista, non? E disto tamén se ten falado nas décadas anteriores, non? Se por algo se caracteriza o reintegracionismo é porque é moi creativo, non? E é capaz de, segundo as necesidades do momento, buscar a maneira de resolvelas, non? E depois a outra necesidade era desas máis e pais, mas sobre todo máis, e aí entramos as mulleres con un papel participativo moi activo a través do modelo da semente, en que, cansadas de esperar por solucións da administración, decidímonos por maus á obra e actuar, non? E criar o proxecto da semente. Entón, para min, esa parte, digamos, participativa pareceme fundamental e a outra é a creación dunha comunidade para poder levar a cabo pois un proxecto como é hoxe o da semente, non? Visto a 10 anos atrás. Porque esa forma de criar comunidade, de criar lazos, de envolverse primeiro unha persoa que chega ao grupo con un envolvimento, digamos, persoal, en questón de minutos, ás veces horas e outras veces días, convértese nun envolvimento colectivo, non? E o colectivo vai cada vez crecendo máis e crecendo máis, non? E para min é fundamental porque é a partir dese sentimento, dese facer parte dunha comunidade que fomos capaces de sair do ámbito educativo que era a semente, non? E, por exemplo, cando levamos as nosas crianzas a unha actividade, sexa fora da semente ou extraescolar, por exemplo, estou pensando, non? Ou mesmo dentro da semente onde asisten outras crianzas que non son as que están na escola pola mañá, digamos, aí estamos atinxindo xa novas persoas e novos ámbitos, non? E así faise crecer, non? Ese sentimento á comunidade. Desde cosas moi mínimas, desde partillar intereses, como che contaba antes, eu lembro que había conversas de todo tipo. A década de 10 tamén
podemos dicer que é unha década en que a muller como mai tomamos moitísima máis consciencia e escollemos onde parir, como aleitar, críanse grupos de troca de brinquedos, de troca de roupa, e por iso aí a muller adquiriu dentro da semente un papel tan importante, non? É que é super interesante como se chega aquí tamén, porque fíxate que incluso a nivel analítico, supoño que tuvo que haber unha serie de reflexións na década precedente para entender como estaba a ser desgaleguizador. Estou a pensar, por exemplo, pois nun informe recente que sacaba a Real Academia, non? Do Concello de Ames, en concreto, un estudo que decía, bueno, que daba resultados de como estaba a ser desgaleguizadora a escola estatal, non? Bueno, falábamos disto así como fora de micro, pois a xente da semente debeu pensar nisto xa en 2009, non? Por iso... Claro. Sí, iso foi o primeiro que pensei. Cando eu coñecín os resultados do relatorio da Real Academia, o primeiro que pensei, o diñeiro que investiron aí, se non lo desen a semente para abrir novas sementes, onde estaríamos hoxe, non? Porque fíxate que demoraron 10 anos, cando nós en 2011 vimos que era necesario abrir escolas de infantil porque se non se consolidaba a primeira lingua na etapa infantil, depois era imposible, non? E máis co decreto de plurilingüismo, que tamén diso poderíamos falar, non? De como, de unha forma, digamos, enganosa, se chama de plurilingüismo e implementa un bilingüismo que non é tal, ou seja, que é un bilingüismo sí, mas é un bilingüismo sustractivo, non aditivo, non? Ou seja, o que fai é sustituir unha cousa pola outra, non adicionar linguas, non? E para poder adicionar linguas, o que temos é que primeiro ter consolidada a nosa lingua primeira, non? Neste caso, o galego. Mira, pois acaba de abrir a rolda de comentarios ou de participación Valentín Faxín, que che pregunta, bueno, da boa tarde María, e pregunta xusto tamén en relación á semente, por que achas que o galeguismo ten tanta dificultade en aliñar co proxecto semente? Por que tanta fe cando na semente ten factos que se poden tocar? Eu creo que hai varias razóns, Valentín, non, de facto témolo falado, non varias veces. Non sei dicer ben, e claro, isto non, eu non quero aquí facer estudos, podo falar da miña experiencia e das miñas sensazóns. Eu creo que, en primeiro lugar, porque existe un preconceito aínda co reintegracionismo. E porque vivemos unha sociedade moi individualista, isto non é unha novidade, non? E a xente está moi habituada a que lle den todo feito. E cando tú lle dis, ben, temos este proxecto, vamos pornos mans á obra, literalmente, e vamos comezar a facer este traballo entre todas. Aí a xente, pois, digamos que non se sente con esa vontade. Moitas veces por dificultade tamén, con isto non quero dicer que sexa acusar a xente de preguizosa, nin moito menos. Moitas veces pola propia precariedade no traballo, que non permite ás persoas atender outra cousa que esa propia precariedade, por exemplo. Mas outras veces porque sen sermos conscientes pertencemos un pouco a ese modelo xa social, non? É individualista. Para min o reintegracionismo é precisamente ben demostrado non nesta década, senón xa de moito atrás, que non segue o modelo individualista e que é consciente de que as cousas se fan entre todas e que senón é imposible, non? Non sei se te respondín, Valentín. Non sei, e en relación ao preconceito, pois, porque creo que aínda hai moito descoñecemento. Falando de preconceito e de descoñecemento, se unha cousa boa lle encontrei eu á semente que son reintegracionista, digamos, desde hai moito tempo, é precisamente en que unha vez que a xente entra no proxecto, é moi fácil tirar ese preconceito, non? Unha vez que te coñecen, que ven a forma de traballar, que ven como son as crianzas, que ven a formación que hai na semente, das educadoras para coas crianzas, mas tamén das familias,
as persoas fican agarradas xa a ese modelo. Esa é a experiencia, e é unha experiencia moi positiva, claro, nese sentido. Mas que non o coñece a priori pode, digamos, deitalo para atrás nun primeiro momento. Entón, eu creo que temos tamén que facer ese traballo, esa pedagogía, non? De explicar as cousas de outro punto de vista e coa práctica, non? E a semente permite iso, porque permite ver como se traballa na escola, ver a cualidade lingüística que teñen as crianzas, ver a preocupación que temos os pais e as nais por esa cualidade lingüística e non só, tamén porque as crianzas teñan unha consciencia lingüística, coñezan a nosa historia, falarlles como nós, como adultas, como pais e como máis, da nosa historia, non? De por que os meus fillos, por exemplo, estou pensando agora, preguntan moitas veces por que os avós usan tantos castellanismos moitas veces, non? Porque din, mamá, por que din carretera, por exemplo, e non estrada? Pois iso hai que explicarlo ás crianzas e coñecelo fai con que se sean moito máis conscientes e non son máis conscientes, senón que sexan partícipes e sintan partícipes da educación dos seus avós para teren unha maior cualidade lingüística, non? O que é fantástico. Eu creo que tamén no galeguismo en xeral, voltando á pregunta de Valentín, existe pouca consciencia lingüística, esa é a miña experiencia. Se callar estou dicendo algo que fai sentir mal a alguén e non, de verdade que non pretendo iso, non? Mas sí que hai moita resignación xa inicial, non? Pais que lle falan galego aos seus fillos e que ven a mudanza dos seus fillos para o español e fican resignados, non? Non tentan reconducir, non tentan buscar unha rede que reforce o uso do galego, non van máis alén, digamos, non? Entón, para min iso é falta de consciencia lingüística tamén, non? Non sei se respondín, Valentín, como non me pode dicer, pois non sei. Dixo que sí, acaba de contestar aí outra mensaxiña dicindo que sí. Ainda ben, Valentín. Pareceme moi interesante isto que colocas así da perspectiva reintegracionista e xusto, bueno, estaba así como hai pouco na rede, así como unha especie de campaña que se viralizou en relación ao reintegracionismo non apenas como cuestión ortográfica, sino como esa cosmovisión ou ese imaginario, non? Con respecto aos produtos, as ferramentas, brinquedos, bueno, ferramentas que teñamos en galego, non? E, pois, aí viralizouse hai unhas semanas atrás un vídeo dunha crianza pequena, unha nena que falaba cun aparato tecnolóxico, un Siri, non? Entón, o aparato estaba configurado en castellano e a nena, pois, dábase conta, non? Eu falo galego e ti non. A partir de aí, pois, con ese hashtag, non? Na miña casa todo en galego, pois, diferentes familias comezaron de xeito espontáneo a publicar imaxes do seu cotidiano con ferramentas, audiovisuais, etcétera, que tiñan en galego, pois, moitas veces, pois, configurado a brasileira ou con outros sotaques, non? Ata que punto tamén bueno, non está esta perspectiva reintegracionista como unha hipótese neste sentido máis, non? De aproveitamento da riqueza. Sí, é evidente que é unha pena. Ou seja, é evidente que non é necesario facer unha campaña deste tipo nese sentido. É necesario facer unha campaña no sentido de que a sociedade en xeral coñeza que recursos temos na nosa lingua. Claro, mas para iso é necesario non entender a nosa lingua fechada ao que é o territorio da comunidade autónoma galega, non? É evidente. Mas é claro, ou seja, na semente as máis e pais temos moitos recursos da lusofonía para que vexan deseños animados, filmes, aplicativos. Eu non son tanto así de aplicativos nen de exposición das crianzas moito tempo, digamos, perante un ecrán, mas sí que sí é evidente que temos todo ese mundo xa feito, pois xa que facer unha campaña para pedir un investimento en facer eses materiais que xa existen, do meu punto de vista,
nin é eficaz e é como un pouco absurdo, non? Realmente ser mai e ver, imagino que as educadoras da semente tamén o poderían dicer, ver como reaxen aos deseños animados a un filme ou a un aplicativo no que aprenden sobre animais, imagina, unha crianza coa naturalidade co que asimila iso todo e como reproduce. Eu, na miña casa, fico alucinada moitas veces cos meus fillos. Brincan entre eles con sotaque brasileiro porque a serie que viron era con sotaque brasileiro e usan o tratamento con voz e aí está totalmente normalizado. É impresionante, non? Para alén de toda a riqueza, claro, que lle confere, non? E que é impresionante. Chega outra pregunta, desta vez é do Mario Herrero, e dinos, o galeguismo chega tarde a todo ou é simplemente non quer chegar a ningures? Non estará demasiado cómodo no seu fatalismo histórico? O reintegracionismo cría vertixe e as sementes crían abismos no conforto da mitoloxía estatalocrática do galeguismo maioritario. Creo que máis un comentario así, non sei se lle queres respostar. Hola, Mario. Sí, a ver, era un pouco o que dicía eu, o de que chega tarde, que está cómodo no seu fatalismo histórico, esa resignación, non, da que eu falaba, e que o reintegracionismo cría vertixe, non sei moi ben en que sentido dis, mas entendo que no sentido do preconceito que eu tamén falaba, non? Eu creo que non temos que pensar no sentido do galeguismo e iso foi unha das outras cousas boas que fixo ben a semente. A semente conseguiu chegar a familias que nen sequer tiñan o galego e que non só adquiriron o galego como máis e como pais, mas adquiriron tamén o reintegracionismo. Entón isto eu creo que é histórico. Podemos falar de un facto superhistórico, non? Que se conseguise iso. É claro que non é unha cousa generalizada, mas en todas as sementes temos exemplos disto, de pais e máis que estaban instalados no español por comodidade, porque nunca antes, digamos, tiñan plantexado o conflito lingüístico, que chegan á semente, que receben unha formación lingüística en serio sobre o que é o reintegracionismo e por que a semente é reintegracionista, que se lles pede un compromiso, que asinen un compromiso lingüístico de que van a acompañar na casa tamén a aprendizaxe do seu fillo na semente, e son capaces de facer iso todo e séntense como un redescubrimento, o sea, levan iso como un modo de vida novo, non? Isto, ollo, porque tamén crea como un paradigma novo, non? Con respecto á transmisión xeracional, que parecía que era a única liña, non? Tanto de mantemento ou de reprodución da lingua como de corte, que sempre se fala dese corte xeracional, e aquí estás a falar de que pode haber, o sea, como recuperación da lingua noutros sentidos, non? Das crianzas para as avós, ou claro, das crianzas para... Claro, é que ese é o sentido do modelo de inmersión lingüística da semente tamén, non? Que poida ser feito ao contrario, non? Como tamén acontece en Euskal Herria, non? Digamos, de fillos para pais e aí alargar a avós, tíos e demais familia, non? Que diríamos. Isto é non só bo para chegarmos digamos, aos avós, aos tíos e que se envolvan nisto, mas sobre todo, e do meu punto de vista e da miña experiencia como mai, é superpositivo para as crianzas porque lles dá unha autoestima lingüística e unha consciencia lingüística que dubido que se pudese criar nese sentido unha consciencia lingüística como está criando a semente nas crianzas. Digo completamente a serio. E a parte da que falábamos antes da comunidade, de sentirse pertencendo, non? A facer parte de unha comunidade. Falaba antes un pouco da parte adulta,
mas tamén ten unha análise do que acontece coas crianzas. As crianzas, digamos, que sentirse parte desa comunidade, sentir a semente como a súa segunda casa, porque os meus fillos veno así, é un modelo que lle estamos dando do que é realmente unha vida participativa e do que realmente é unha vida democrática, a serio, non? Facer parte de todo, tomar decisións cuanto a todo, fai que elas, digamos, adquiran ese modelo dunha forma supernatural e que non esquezamos que elas son o futuro, serán quen desenvolvan un modelo tamén social daqui a pouco, non? Entón, para min, nas crianzas ten tamén moito de positivo a questón comunitaria, non? Habemos de manter a semente ao longo da década, porque pois creo que é así como un dos fitos, non? Mas tamén podemos coller de ti tamén esa parte de ensino estatal, pois como profesora que és de portugués en concreto, non? Pois a partir das escolas de idiomas, por exemplo, porque até que punto pode tamén ser importante especificamente nese espazo máis regulado a oferta de estudo de portugués, mesmo sendo considerada lingua estranxeira, non? Porque realmente este é o formato no que se ofrece o portugués na Galiza. Non sei, bueno, cual é para ti a análise desa situación do ensino de portugués na Galiza, tanto como docente de OI como membro da Asociación de Profesoras e Profesores de Portugués na Galiza? Eu creo que o nome que se lle dé, o que tú comentabas, non? Da incomodidade de portugués lingua estranxeira, que é lóxico que é incómodo nun lugar como a Galiza, non? Mas tamén creo que o nome que se lle dé digamos que ao final ten pouca importancia dependendo de como se dé. Quer dizer, eu creo que apresentar o simples facto de apresentar o portugués nas aulas a un alumno galego, sexa, e vou dicer, sexa galegofalante ou non, porque tamén temos alumnado non galegofalante, é apresentarlle o que é a súa lingua. O sea, e non tes que xulgar máis nada. Algúns demoran máis e outros menos, mas apresentarlle e tú facer referencias a cual é a súa lingua de referencia e as coincidencias que hai e o que lle axuda a saber iso por ser galego e que un madrileno non sabería, simplemente iso, non? Faille que a evidencia está aí, quer dizer, é que non é preciso fazer máis. Entón, partindo desa focaxe que a min pareceme que é interesante, non? De como ensinar o portugués na Galiza e de facermos materiais que sexan realmente adecuados e apropiados para galegos, porque esa é unha das problemáticas que temos nas escolas de linguas, non? E no secundario tamén, que non existen manuais, digamos, feitos para galegos, non? E por iso criamos nosos propios materiais, que é unha das razóns polas que naceu tamén a DPX. A DPX ten un banco de material criado polo profesorado en activo que partillamos entre os profesores e as profesoras e que se adecúan, digamos, máis a nosa realidade, non? E nos permiten facer un traballo, pois, digamos, mellor tamén, non? Claro, porque todos os materiais pasaban pola tradución para o castellano, entendo, non? Sí, non só iso, son as referencias desde onde están feitas, o universo que apresentan, non? Un estudante de inglés como lingua estranxeira fala de cousas que gosta no sentido de un modelo pois como moi universal, moi do meu punto de vista moi aséptico, quer dizer, tú nas aulas tes que dar por exemplo, unha das unidades didácticas que está aí sempre é a habitazón, non? A vivenda, correcto. Mas tú podes dar a vivenda de moitos puntos de vista. Podes dizer, eu teño un chalé moi lindo con piscina e unhas macas maravillosas, ou podes falar da ocupación no Brasil. E estás falando igualmente de vivenda. Entón, vai máis alén, non? É un pouco a focaxe que tú utilizas nas aulas para presentar o conteúdo
e, sobre todo, para que coñezan. Quer dizer, falar dun país tan grande como Brasil e non falar de ocupación sería mentir aos alumnos. Quer dizer, entendedes, non? Entón, é un pouco ver que necesidades hai de mostrar digamos, unha realidade para que a coñezan e para que teñan interese, non? Para que fiquen como aí agarrados a aprender máis, a saber máis, non? Porque a parte cultural tamén é moi importante, non? Non sei Claro. se te respondín, Sí, porque sí, van sí, sí, salindo sí. cosas. No, de facto, con respecto ao ensino de portugués, e non só nas escolas de idiomas, sino tamén no secundario, hai bon, como que tamén habría moito que analizar deste punto de vista máis político, non? De facto, moitas veces faise a comparativa coa Extremadura, como que se estuda moitísimo máis portugués, hai moita máis oferta de portugués na Extremadura que na Galiza, cando na Galiza teríamos unhas condicións óptimas, moitísimas facilidades, non? Cual é o motivo desta inserción tan lenta do portugués na Galiza? Pois só ten un nome, que é a falta de vontade política. É que non hai outra razón. E máis agora, ou seja, con unha lei aprobada en 2014, a Lei Paz Andrade, con todo o maravilloso que foi conseguirmos esa aprobazón, non? E que fique en nada, non? Porque poderíamos analizar que cousas se fixeron, e algunhas fixéronse, mas do meu punto de vista son mínimas, son moi poucas. O Podemos problema da entrar lei, aí, Podemos entrar aí porque era unha das cousas que tamén quería preguntar de, pois xa chegando casi a metade da década, non? Estamos a falar de 2014, Paz Andrade, apróbase por unanimidade, unha das poucas ILPs que se aproban por unanimidade, unhas expectativas tamén tan grandes, non? Por parte do movimento aí, nesa liña máis a veces do institucional, non? Do que esperas que se resolva desde a administración. E que pasou? Que pasou con iso? Pois pasou pouco. En xeral, esa é a resposta. Pasou pouco porque pois imagina, desde 2014, para implementar portugués no ensino secundario, houbo 8 vagas desde ese ano. O sea, en 2 veces, 4 e 4 vagas para o secundario de portugués. Claro, o problema da Lei Paz Andrade é que é unha lei tamén moito generalista e digamos que non é unha lei para o ámbito só educativo. Entón, habería que lexislar máis no ámbito educativo para que se pudesen facer mudanzas a ese nivel, non? De facto, eu até cuestionaría se esas 8 vagas de portugués para o secundario son produto da Lei Paz Andrade ou se ian a acontecer igual, non? Se ian a acontecer igual non por acaso, non por vontade da Xunta. Digo, se ian a acontecer igual pola presión de asociacións como a Academia, a GAL, que tamén desenvolve ese traballo nese sentido moi ben, non? De relación institucional e máis aínda a partir da aprobación da Paz Andrade, non? Mas eu creo que a comparación coa Extremadura é ter vontade de facer, non? O número de alumnado de portugués a nivel estatal, a metade só é da Extremadura. Mas este número que é así como xa bastante impactante, o que non sabemos é que nós triplicamos na Galiza alumnado de portugués en relación á Extremadura. O que fai moitísimo máis, sí, moitísimo máis grave esta cuestión, non? A Lei Paz Andrade deu poquinhos frutos. Unha das cousas foi así algunha colaboración, mas que falamos de colaboracións moi puntuais, non? Por exemplo, en termos audiovisuais, houve algunha colaboración entre a RTP e a TVX, e depois cousas moito a niveis altos que na sociedade non se ven, non? Como pois colaboracións institucionais, relatorios, memorandos, cousas deste tipo, mas que as persoas da vida normal non vemos, non? Entón, para saber que accións foron levadas pola Paz Andrade, en primeiro lugar, debía ter saído un relatorio anual, que é unha das cousas que contempla a lei, que non sai, non? Xa sabes que foi polémico tamén, porque se lle pediu
a política lingüística que falase sobre isto no Parlamento. E xa o fato de que non se faga é porque se callar non hai nada de que falar, non? É curioso, mas é unha pena, na verdade é unha pena, porque estando na Galiza, con esa lei poderíamos ter todo a noso favor para estarmos nunha situación, vamos, non só de ensino de portugués como lingua estranxeira, mas nunha situación, nun proceso de normalización moitísimo mellor. Iso é evidente. O sea, eu creo que aí ate o galeguismo máis tal que decía, creo que sería incapaz de negalo unha vez feitas accións, mas é que se non se fan, nem sequera hai unha proba do que funciona e do que non funciona. Sí, como recollendo igual ese tipo de medidas, non? Ou de experimentos, de probas, de propostas para intentar a desgaleguización, porque ao final esa é tamén como unha constante da década. Outra data, non? A 2016. Neste ano a Gala aproba a confluencia normativa, quer dizer que a parte do padrón galego que tiñamos en reintegrado, pois asúmese o padrón portugués, o acordo ortográfico. Este movimento dentro do reintegracionismo pois tamén foi polémico, nese momento hai unha cisón, a constitución da AEG. Posteriormente, creo que seguindo con este proceso, pois en 2018 é cando se lanza a proposta do binormativismo. Non sei, como que tamén a parte así máis dentro das propostas máis do académico ou do filolóxico, ou mellor esas propostas que non están tan no pé da rúa, non? Como a semente, podemos dicir, mas que tamén son constituintes e estratégicas dentro do movimento. Non sei, como avalías tú estes procesos xa así da segunda metade da década? Pois, vamos ver, eu vexo que, un pouco que explicaba antes, non? Que asociacións como a Gala, a Academia, a AEG, que surxiu despois, digamos, fan un traballo máis académico, máis de relacionamento institucional, non? Sobre todo a Academia e a GAL, máis que a AEG. E pareceme un traballo que é fundamental tamén facer, quer dizer, con isto non quero dicer que a semente sexa mellor que o outro, creo que as dúas vías, digamos, son necesarias e se fan ben, digamos, non? A modo xeral. En relación á confluencia, e aí a min apañoume tamén con certas sensibilidades, efectivamente houve unha cisón de xente que facía parte, non, da GAL e que me merece todo o meu respeito e ademais formeime con esas persoas tamén, non? Con un coñecemento lingüístico, sociolingüístico moi importante. Estou pensando, por exemplo, en Mauricio Castro, que foi colega meu na Escola de Idiomas de Ferrol e vamos, que me parece unha das persoas que máis saben de lingua neste país. Digamos que o fato de que criase unha cisón faime ver a questón como que algo non se fixo ben, vamos a dicer, non? Que se callar antes de evitar esa cisón era necesario un debate maior ou ver, porque ao final estes debates son debates dentro de unha intelectualidade, non? Entón, se non hai, digamos, un acordo, isto leva a unha cisón dentro dese grupo de intelectuais, a onde queremos levar depois todo este discurso a nivel social, non? Entón, para min, aí creo que debíase callar ter tido unha resolución diferente, polos dous lados, sen dicer que fixo mellor ou pior, que tampouco sei, na verdade. Son si cada movimentos para intentar tamén como, bueno, dentro desa creatividade, non, que se falaba dentro do reintegracionismo e do movimento de defensa da lingua, de estar sempre como buscando camiños
moitas veces para ultrapasar o preconceito, non? Para, pois, superar discriminacións, para... Sí, sí. Sí, aí estaban as sensibilidades. Entendo que é unha norma que tiña marcas propiamente galegas e unha que deixaba de telas, non? E entón entendo que para alguén que leva sendo reintegracionista de moitos anos atrás e que viu que esa norma podía funcionar, se non funcionaba é porque se callar non se impulsou digamos, ultrapasar eses ámbitos sociais que tiña que ultrapasar, mas non porque non fose válida a norma, non? Creo que o debate está un pouco por aí. Mas non sei moito máis que Mira, dicer. acaba de chegar unha pregunta que me parece que Sensibilidades, acaba de non? chegar unha... Como? Que digo que non quero pedir ninguna sensibilidade, que o meu posicionamento é que eu gostaba, sinceramente, de que houvese unha norma con marcas galegas e que o resto da lusofonía nos vise dentro da lusofonía, como é obvio, coas nosas propias marcas. Mas, bon, así foi de outra maneira. Coloca unha pregunta Carme Saborido a respecto deste cisma e di ela: pensas que se o movimento estivese máis feminizado habería este cisma? Desde logo que non. Estaba pensando e non o dixen. Carme leu o meu pensamento. Cando antes dixen o do movimento intelectual, estaba, o sea, ao que me veu a cabeza foi unha imaxe só de homes. Eu creo que non, porque nós somos máis de facer e menos de tomas esta decisión e xa está. Vamos facer, vamos probar, probamos isto, se funciona, estamos todas de acordo e faise, se non, pois non se fai. Temos máis esa forma eu creo que de enfrentar a vida no xeral e eu creo que a ese nivel tamén se nota. Que interesante isto, non? Porque igual, así como recollendo algunhas das chaves da década, poderíamos falar de que un certo reequilibrio, uns intentos de equilibrio a ese nivel, non? De xénero, dun espazo tan masculinizado, podía ser unha chave da man desta outra chave que colocabas ti da participación, non? De que pois, o movimento se fixo participativo, exixente nesa responsabilidade tamén, non? De si queres participar, tes que facer, por tanto, exixe tamén un esforzo aí, unha corresponsabilidade non do proceso, non tanto de exixir a outros níveis, mas sí, esa participación, esa feminización que veñen un pouco da mao, non sei ata que punto mellor a superación do preconceito ou non sei cual podía ser a posición do preconceito nas diferentes décadas. Sí, desde logo. Non sei, o tema do binormativismo, un pouco ligando co que estás dicendo, non? É un pouco, eu vexo un pouco do mesmo punto de vista, non? Con todos os respeitos a quen desenvolve, digamos, esta proposta, non? Para min, deberíamos estar facendo o contrario. Faime pensar un poquiño no tema do Partido Popular cando muda aquilo do bilingüismo armónico para a imposición do galego, non? Como transformar o mesmo modelo ao revés, non? Entón, como dicía Xosé Luís, non me quece o corazón, o binormativismo. Eu creo que debíamos empeñarnos máis en, xa que agora temos unha análise dos últimos 40 anos e do fracaso, porque non ten outro nome, supuxo a normativa oficial, sermos nós reintegracionistas que demostramos que somos capaces de criar os nosos propios espazos e abrilos a outros. Os que digamos, agora para que vos sintades ben, vamos abrir isto a unha cousa que chamamos binormativismo, eu, de verdade, que non o vexo. Non sei, inclusive pensando e levando isto outra vez á semente, non? Que un pouco, volto sempre á semente porque é un pouco a miña experiencia vital dos últimos 10 anos, non? Ocórreseme colocar unha pregunta así no ar, que é, que pasaría? Non sei se alguén se fixo esta pregunta dos que fan a proposta do binormativismo.
que pasaría se aplica, vamos a imaginar, vamos a facer unha suposición, se aplica o binormativismo na semente. Todo ese traballo de conseguir, que vos contaba antes, que familias mesmo que chegan á semente co español non só se normalicen o uso do galego na súa vida cotidiana, mas tamén pasen para o lado reintegracionista, que acontecería se o binormativismo se aplica? E, sobre todo, que acontecería, porque ese perfil tamén existe na semente, que acontecería para as persoas que tiveron, digamos, un percurso máis académico até chegar á semente a través do oficial e que, aproveito para dicer, son as máis reticentes ao reintegracionismo, e non as que chegan co español. Tamén algo importante para analizar. Que pasaría con esas familias que non están na semente, sí, porque non lles fica outro remedio, porque a semente, un dos pilares da semente é o reintegracionismo. Mas, e se entrase o binormativismo aí? Non sería a disculpa perfeita para abandonarmos o reintegracionismo dun proxecto como a semente? Coloco aí no ar, non? Eu tampouco teño a resposta, tamén o admito, mas sí que teño esa preocupación cuanto a proposta do binormativismo. E pensei varias veces nesta cuestión, non? Ou, non sei, a min é como se falamos do feminismo, non? O feminismo, toda a xente entende que ten que criar espazos para as por mulleres e para as mulleres, non? E digamos que isto xa é unha cuestión, digamos, incuestionável. Por que o reintegracionismo, cando por fin demostra que é capaz de criar un espazo tan importante como a semente, vai ter, se callar, que renunciar por unha proposta como esta ao reintegracionismo cando somos capaces de leválo a cabo, non? É como negarnos a nosa propia capacidade, o sea, para min vai tan alén como iso, non? Igual aí a cuestión de xénero pode ser un alicerce como para entender tamén do punto de vista do equilibrio, non? Da horizontalidade e da xustiza de non renunciar aos espazos seguros, non? E aos espazos, porque ademais creo que unha das achegas que o reintegracionismo fixo en xeral o movimento de defensa da lingua foi pois pequenas estruturas, formas, non sei, como popularizar, non? Xeralizar, democratizar algunhas formas que, pois, ao mellor na década de 70 e 80 pois, non estaban aínda naturalizadas, non? Igual que outras que sí que foron asumidas pola norma, como falamos xa noutras décadas, a veces de palabras tipo pobo, tipo polvo, que foron cuestionadas porque non eran de uso popular, porque o popular estaba castellanizado, non? Sí, Claro. mas sí que penso que pode ser útil pois, esta chega que faz para pensar bon, pois igual temos tamén non dereito a eses espazos de seguranza sin que aí haxa ningún tipo de discriminación para persoas que escollan individualmente seren isolacionistas, non? Mas sí como que se recebe da outra parte, que é o que se pode aportar, eso que falabas da cualidade lingüística para as crianzas, non? Até que punto é útil para toda a sociedade, non só para elas, que son a xeración que veña. Claro, o sea, o tema da cualidade lingüística, da forma de entender a lingua dun punto de vista consciente das crianzas, fai con que non se pregunten porque os seus avós utilizan castellanismos, mas tamén con que consigan que os seus avós adquiran palabras que elas teñan. No noso caso da casa e da escola, non? E moitas familias é así na semente, mas outras é só a través da semente, non? Os meus fillos conseguiron que os seus avós digan cadeira, que non dicían, digan copo, cando lle peden agua, en fin, moitas outras palabras que os meus fillos utilizan con normalidade e que eles adquiriron. E estamos falando de que eses avós a min falaronme en castellano cando eu era crianza e eu son neofalante desde os 16 anos, e ese recoñecimento da importancia que ten a súa lingua nos propios avós, para min é un suceso, non? É máis unha vez criar consciencia lingüística, que non hai, non? Que é un dos maiores problemas do
do pobo galego, non? A falta, do meu punto de vista, de consciencia lingüística e os preconceitos lingüísticos que arrastramos, claro, de tantos anos atrás. Que boa ferramenta para os prexuízos lingüísticas esa de facer, non? E ademais eso, facer pois interxeracionalmente, construir, eu penso que chegamos como cunha boa aprendizaxe ao fin da década. vai quedar como agora o remate que aínda teremos unha última sesión na que traballaremos nos anos 20, nos que estamos, non? Así nos primordios dos anos 20, mais recollendo todo isto. Non sei se hai alguén por aí tamén que queira acrescentar algún outro comentario, estamos nos últimos minutos. Se non, eu, María, creo que saíron moitísimas cousas super interesantes, así como unhas chaves para hoxe, a pesar iso, de non perder o contexto, non? De que a situación a nivel sociolingüístico, a nivel de utentes xeral e en particular nas cidades é dramática, máis do que nunca, non? E penso que é nese contexto no que se entende a urxencia e a emerxencia da semente, non? En paralelo, pois moitas veces a iso que mellor se destacou máis na década anterior de un movimento popular que exixe ou que reivindica as institucións pois ese mínimo dereito, esas garantías, mas ao mesmo tempo, e por se acaso, non, ir nós tamén ter os nosos espazos de seguranza. E aí tamén a resistencia a nivel... Esta foi unha constante, creo, en todas as décadas, como a porfía do reintegracionismo en manterse na proposta, digamos, ortográfica e simbólica e social reintegracionista foi un garante para que hoxe a lingua se manteña con eses mínimos de cualidade necesarios, non? Sí, eu atreveríame mesmo a falar de que a marxinalidade do reintegracionismo en xeral tivo cousas positivas, no sentido de que consegue, digamos, unha autoxestón e unha non dependencia que é a que nos permite esa creatividade, porque pues, é como pensar nunha crianza pequena, non? Cando é todo guiado e lle din en aulas de expresión artística como ten que deseñar un animal concreto, a creatividade acabou, non? Cando tú lle colocas un papel branco á frente, aí a creatividade está toda nel, non? Pois isto é un pouco mesmo, cando somos nós propias as que nos guiamos, e visto desde a marxinalidade, mas sempre coa perspectiva de abrirnos ao resto da sociedade, e por iso colocaba a semente como un exemplo de poder ter feito isto, non? Para min é positivo, vai. Pois moi ben, moito obrigada. Penso que acabar con ese músculo sí que nos dá, bon, como un pouco de enerxía para continuar, non? E tamén agradecendo o que fomos herdando das décadas anteriores, non? Porque cada unha tivo o seu contexto e entón, pois tamén de aí pudemos coller ese testemunho pois do que nos foron deixando as que pelexaron nas décadas anteriores e que moitas tamén están en activo, que comezábamos dicindo esa de en plan, tú estás no contemporáneo, mas oye que a xente que estaba na década de 70 e de 80 e tal, nos seus roles, pois tamén continúan engrosando esa idea de comunidade e de movimento, que eu creo que tamén é unha das fortalezas, non? Entón quedámonos con esa fortaleza de movimento. Levamos unha hora a falar. Como te quedas? Xa. Que tal se pasou? De min a hora. Sí, pois sí. Nada, eu para min, vamos, foi así como 5 minutiños. Ben, Pois ben. para min tamén. Oxalá que a xente que estivo connosco aí seguindo vivo pois tamén lle prestase e que collese así algunhas referencias que poidan ser de utilidade para seguir. Nada, eso, agradecerche, moito obrigada e sobre todo agradecerche. Me permites, e para partillalo así con todas, gostaba de pôr en común digamos, o desexo para a seguinte década, xa que estamos, non? Claro, fantástico. Pois non sei, porque, por exemplo, falando do proxecto Semente, que sabedes que agora xa ten ensino primario en Compostela e en Trasancos, para min sería fundamental que puidese acontecer iso
primeiro nos sitios onde xa hai a etapa de infantil como modelo semente en outras cidades e despois, como a semente é un proxecto, digamos, con aspiración pública, que poidamos comezar a dar os primeiros pasos, digamos, formativos no ensino público para que acabe o preconceito do reintegracionismo e para que se entenda realmente, porque eu vexo que a miña filla está nunha escola pública agora, a máis bella, o pequeno aínda está na semente. É a única nunha cidade como Lugo, que non é tan hostil lingüísticamente en principio, é a única galegofalante da súa turma e da súa escola. Mas ela continúa orgullosa diso, xa aí mantense. Mas gostaba de que o meu fillo máis novo xa puidese ver outra situación, non? Cando pase para a pública ou caso se poida implementar o primario como semente en Lugo. Mas eu creo que a semente tamén deu persoas con moitísima formación no modelo de inmersión lingüística e no modelo de transmisión xeracional ao contrario. E eu creo que debemos aproveitar esa formación para comezar a meternos no ensino público en centros que sexan un poquinho xa, mostren, digamos, a abertura para iso e pouco a pouco facer ver á xente o que significa bilingüismo, e que non se sabe. O sea, non se sabe a diferenza entre o bilingüismo que propón o PP, que treta, con a capacidade que temos nós como galegas para sermos efectivamente persoas competentes bilingües, non? E que o propio sistema educativo público estatal non está conseguindo facer. O sea, os últimos relatorios demostran que non hai competencia en galego das persoas que parten do español, non? Iso está demostrado xa. Entón, partindo un pouco diso e de que é un dado que se coñece nos centros, poder facer unha formación a serio por xente da semente que teña esa formación en centros, non? Eu o ano pasado asistín a unha formación deste tipo, porque era sobre por que é importante a transmisión lingüística xeracional, non? Con un obradoiro con familias, convidada por unha equipa de normalización lingüística en Vocation. E a experiencia foi moi boa. E eu creo que se podía ampliar, digamos, isto a outras escolas onde haxa persoas nas equipas de normalización lingüística abertas a facer este tipo de actividade que poden axudar as familias e podemos chegar a máis xente, digamos, non? E desfacer ese preconceito de que falábamos inicialmente. Mira que proposta tan concreta. E outro dos preconceitos, agora que estás a falar nisto, que penso que está aí destruindo a proposta da semente, é o da dicotomía entre ensino público e ensino privado, non? Porque realmente, eso que falabas de participación, non? E de autoxestón, foi un exemplo. Foi un exemplo de que non, si tú tes a cabeza binaria é unha cousa a se tratar, mas efectivamente hai unha proposta aquí autoxerida que está, como noutras coordenadas, non? Que plantexa unha cousa para o común, para o ben común. A min ese tamén parece que foi outro dos grandes logros, non? Falando desa cousa tan interseccional que presenta a semente, non apenas no lingüístico, mas outro modo, outro modelo, creo que aí tamén ese foi outro prexuízo do que se está a desfacer, non? Non sei se o vives ti así. Sí, aínda continúa. É un pouco relacionado co que dicía o Mario Herrero antes do galeguismo, non? Encontrarte con xente do galeguismo e diga, non, iso non, porque é privado, mas como privado? Se estamos construindo nos coas nosas propias mãos, te levantamos paredes e que o diga a xente das Moas en Compostela se non o fan coas súas propias mãos ou non, non? Todos os meses que estiveron construindo a Escola de Moas. Que dicer, é un absurdo entrar, eu creo, nese debate e máis cando a semente desde o seu propio nascimento dixo que tiña vocación pública e que a nosa aspiración é levar o noso modelo ao público como aconteceu en Euskal Herria. Que dicer, non é unha cousa nova nen que estexamos inventando nós. Entón, eu creo que xa está un pouco
deixado para atrás ese debate e quen quere, estamos falando de cuotas de socios que nem sequer nunha escola das municipais aínda pagan máis de cuota que nós por levar os nosos fillos a semente, quer dizer, non. Estamos falando, hoxe en día, de 10 anos depois, que non o dixen, de 500 socios na semente. E non quero dicer mal, 150 crianzas inscritas este ano e 14 educadoras contratadas. Para mí é todo un exemplo, vai, o desenvolvemento de todas as sementes por todo o país, vaya. Sexa onde for, falemos da semente Vigo, da semente Trasancos, de Compostela, de Lugo, nese sentido, creo que souberon ser un modelo de exemplo de transformación social que vai moito máis alén do que é o sistema educativo, simplemente, non? Cual é o desexo, entón? Fechamos con ese desexo. Eran cantas? 1000 sementes máis? Pois si, son 1000 sementes máis. Moi ben, pois nada, mándanos aquí tamén un saúdo, Álex Vieira, manda moito obrigado, un abrazo de Lisboa, penso que nós tamén podemos mandar ese abrazo, convidamos a que a xente siga atenta para cando convoquemos a última derradeira entrevista da serie para analizar estes 40 anos e fechar xa como coa década actual. A ver se é unha muller. Perdón? Digo, a ver se é unha muller, esperemos. A ver... fala outra muller aquí, Susana Vázquez, que di: achei moito interesante, orgullosa da semente, obrigada e boa tarde. Alumna da Escola de Idiomas. Ah, sí, coñeces. Creo que sí. Creo que entendo que sí. Estaban aí as amigas escuitándonos. Pronto, pois creo que nos podemos despedir aquí. Agradecemos moitísimo a xente que nos siga, a xente que consulte despois para ver o que falamos. E iso, convocamos para despedir cando falemos da década dos anos 20, do momento actual. María, moitísimo obrigada. Obrigada eu. Foi un placer ouvirte. Obrigada eu. Ata a seguinte. Chao, chao.